veña, mamá. Aquí estarás estupendamente. E farás moitas amigas, xo verás. Sí, polo menos 3. Non, máis ben 2. Que, Carmiña, ti non te presentas? Vai tomar polo cu. Está aí. E vai caer un día deste. E Carmiña sempre está... De brincadeira, sempre está de brincadeira na súa cabeza. Saturio! Que faz aquí? Nada. Falando amigablemente. E esa vaca? De onde sacaches esa vaca? Non sei. Estou un pouco despistado. Están peores os doutores que os pacientes, de verdade, non me deixes aquí. Pero, muller, non digas iso. Que competente, que parece doutor. Unha farsa, é toda unha farsa. Deben de ser tolos infiltrados, de verdade. Isto é a hostia, a hostia. É o que máis me gusta no mundo, bailar. Cando era nova bailaba con todo Deus. E bailaba toda a noite ata que as solas dos zapatos se poñían finas como papel de fumar de tanto bailar. A hostia bailaba eu. A hostia. Mirade, parece que quere falar. Que queres, Antonio? Antes de morrer que non vemos as tetas. Xa estás con esto de sempre. Ti estás tolo, dixo nada, Que quere? Ti estás tolo. Di que antes de morrer quere vernos as tetas. O que? As tetas. Que